A aula de interpretación do río atópase no antigo edificio da estación na Ponte Nova, que se atopa na Plaza dos Fornos. Na planta baixa atopamos a oficina de turismo e na planta de arriba atopámonos a aula de interpretación. O primeiro que atopamos ao chegar á aula é esta colección de riscos que é a máis importante de Galicia, que foron doados por Miguel Piñeiro, pescador, escritor, periodista, multifacético. Outro elemento importantísimo e moi visual nesta aula, e abundante tamén, son as canas de pescar. Temos canas datadas de 1920, canas Hardy de bambú refundido, temos canas de fibra de vidrio tamén moi antiguas, canas de mosca, canas de lance, canas de salmón, atópanse distribuídas todo ao longo e ancho da aula. Outra cosa fundamental, aparte das canas, para poder pescar é un carrete de pesca. Contamos con carretes de madeiras dos anos 1900, 1910 para pescar salmón, para pescar troita, e tanto a mosca como logo carretes de lance, de spinning, tamén sobre esas datas, sobre 1900, 1920. Incluso algún deles temos a patente original guardada aquí no museo. A maioría deles proceden do mercado inglés, mercado americano, que foron os primeiros en romperse a cabeza en facer os carretes de madeira e bronce, aínda que temos algún francés tamén, porque os franceses tamén foron uns grandes constructores de carretes. Incluso hai algún galego, algún carrete galego tamén por aí acochado. Outra peza importante desta aula do río é este gancho, que se utilizaba para poder sacar salmóns ou os peixes grandes cando estaban clavados no anzol, poder enganchalo para subilo, para sacarlo para a beira, non? Que permite que se pode plegar, guardarse nunha bolsiña, e cando é necesario volvelo a poñer dereito para poder ganchar un salmón. É unha peza bastante importante do museo. Este en concreto foi donado por un veciño de aquí, da Ponte Nova, que o conseguiu a través de un militar alemán, dun militar que viña de ganchero de Franco, no seu río, cando Franco viña a pescar o río Ego. Xa temos canas, xa temos carrete, só nos quedan os señuelos. Neste caso temos unha gran colección de montaxes de moscas de salmón, incluído un cuadro de moscas de Belarmino Martínez, un asturiano pioneiro en montaxes de moscas de salmón. Temos outros como de Jorge Rodríguez Maderal, de Vinuesa, grandes montadores galegos, que, por suposto, non tiver ninguna dúda en cedernos os seus montaxes, as súas obras de arte para a nosa aula do río. Tamén contamos con outro señuelo que son os peixes artificiais, dos que temos tamén un gran cuadro do pioneiro máis grande que temos en Galicia, que foi Taboada, os peixes de Taboada. Aínda hoxe, con toda a tecnoloxía que temos agora, que temos a impresión digital, temos un montón de axudas que, lóxicamente, el non tiña, e simplemente con papel plata e pintura acrílica, pois os pintaba, pois aínda hoxe non se consiguen os brillos que conseguía Taboada, se levouse con el o secreto. Temos tamén un cuadro de grandes montaxes realistas do gran maestro Vicente Longo, que nos donou tamén un cuadro de montaxes realistas con escorpións, grilos, saltóns. E toda esta locura de pesca sempre hai que reflexala nun libro. Temos infinidade de libros de pesca que nos axudan a aprender a pescar, que nos axudan a pescar en épocas que non podes pescar. A biblioteca que temos aquí pois tamén é importantísima. Temos verdadeiros libros desde 1879 hasta libros actuales. Desde a Ponte Nova invitamos a todos a que veñades a conocer este recuncho da historia da pesca a carón do río Eo.